Xente, continuamos, mirade. Aí tendes, un pouco máis ou menos como era a historia. Cando pomos no túnel, había un túnel que empezaron a acabar en 64, según dixeron. Mirade, vedes, pasaban a xente. Mirade Carmucha, Carmucha estaba intentando pasar para comunicarse co seu amado. E pasou a Carmucha, mirade que contenta está. Carmucha, pasaches, muller, chegaches do outro lado. Bueno, non quería esa parte, que son moitas as que tal, mirade. O mural está detallado que flipadas. E seguimos aí un pouco máis para baixo, porque tiñan o túnel aí, mirade, isto sí que mola. Spider-Man, Spider-Man. No, bromas aparte, mirade, Carmiña quedou colgada e bueno, axudaron a pasar por outro lado. Realmente non, mirade. De feito había policías que lle estaban axudando, ou quero creer que lle estaban axudando, non tirando dela para baixo. 1961 tamén. Aquí está o amigo de John Lennon, o sexto Beatle perdido por aí, polo mundo. Bueno, aí está o camión dos helados, que foi o que se estampou contra o muro e deixaronlle pasar. No, bromas aparte. Mirade. Vedes a empalizada, non? Eses son os restos do muro tamén. Que pasa que lle puxeron aí algo. E agora vou ver isto. Vedes, aquí está, este o creo que era a entrada do túnel 57, que foi creado en 1964. Eso é o porqué de todas estas fotos, vale? Ahora xa deixamos as bromas aparte e ven aí un canciño que é super bonito. Mira, ves, o túnel pasaba desde aquí, cruzaba o que era o muro de Berlín e iba para ese lado, porque esta carretera, este camiño, era o muro de Berlín tamén. O sea, que non era reto como a xente dicía. O sea, era unha especie como de laberinto, sabes? Vai para un lado, vai para outro, para arriba, para baixo. E agora vou ver estas cousas e se hai algo interesante aquí abaixo, que o hai, seguramente vos fago outro anaco de vídeo.